Unha cantiga que se pode cantar nos bares, nas rúas, nas casas, nas festas. Unha cantiga que nos vai nos facer bailar a todos nun momento e que, bueno, que expresa como é a coña dos galegos, non? Adiviña, adiviñanza, sabedes que tema este do que estamos falando? Que tema ten estos superpoderes? Vou vos dar unha pista. É un tema alegre, é un tema pegadizo, é un tema que non falta en ningunha festa, foliada, celebración, xuntanza. Popularizou unha roda nos anos 70 e cantábano por estas tabernas de aquí, da zona bella de Vigo. E o mellor de todo, é que é un tema que todos coñecemos, porque todos cantamos algunha vez o Pousa Pousa. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento, vi polo aire. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento, vin polo aire. O Pousa Pousa foi grabado polo grupo A Roda en 1977. Forma parte, pois, da banda sonora duns anos convulsos de reivindicacións e cambios sociais. En España estábamos en plena transición. Ese ano celebrábamos as primeiras eleccións democráticas entre megáfonos e cartéis. A Constitución estaba a piques de chegar ás casas e un novo rei xuraba o seu cargo. Mentres, o mundo xa voaba en concord e choraba pola morte dos seus mitos, como Elvis Presley ou María Callas. No medio desta revoltura, un grupo de amigos xuntábanse para cantar nas tabernas de Vigo e entre as pezas que entoaban estaba Pousa Pousa, unha cantiga con superpoderes que se converteu nunha das pezas máis populares da música galega. Pero por qué? De onde saiu? Cantas coplas existen do Pousa? Como é posible que o ritmo leve a letra e a letra leve o ritmo dun xeito tan automático? Fagamos unha proba. Que ocorre cando comezamos a bater este ritmo? Pousa, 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 non me toques naquela cousa. Cando pare ti tes que cantar o primeiro que se che veña á cabeza. Imos. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento, vin polo aire. Al sonar los tambores. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento, vin polo aire. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toque naquela cousiña. E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toque naquela cousiña. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba con crego nas viñas. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba con crego nas viñas. Iso é verdade e eu non o nego que eu andive a loita con grego. Iso é verdade e eu non o nego que eu andive a loita con grego. E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toque naquela cousiña. E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toque naquela cousiña. Cando me case teño un galo, xa miña nai me ten que dalo. Cando me case teño un galo, xa miña nai me ten que dalo. Cando me case teño un polo, xa miña nai me ten que dar todo. Cando me case teño un polo, xa miña nai me ten que dar todo. E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toque naquela cousiña. E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toque naquela cousiña. La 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 la
A culpa foi da Roda. Eles foron os que nos inocularon a todos este alegre veleno do Pousa. Dende que gravaron este tema, hai máis de 35 anos, xa nunca deixou de escoitarse. Pero por qué? Onde está o segredo do seu éxito? Por que todos sabemos cantar esta peza? Esa pregunta é unha pregunta moi difícil de contestar. Por que un libro ten éxito e outro libro non ten éxito? Por que unha canción se convirte, eu que sei, en inmortal e pasas a formar parte da tradición e dos stocks clásicos que conocemos todos e conocerán os nosos fillos e os nosos netos, e outras evapóranse. Porque é un tema que é a hostia, vamos, é un tema... é unha maravilla. É que é un tema que está metido no corazón de todos os galegos, e eu penso que non hai festa nin hai romería donde non se cante o Pousa. O Pousa ten todo, ten forza, ten retranca, fácil de cantar, repetitiva, porque o estribillo sempre é moi repetitivo. É un proceso de boca a boca popular absoluto, de foliadas. É un proceso de que unha peza que engancha e a están tocando aquí uns gaiteiros e outros marchan con ela no oído, e eu creo que eso tuvo que pasar ya a miles de persoas con Pousa, ¿no? Nos furanchos e nas tabernas. É moi asertivo. E outro contesta. Galega 100%. Desde logo, parece que o Pousa ten enormes superpoderes. O seu ritmo, por exemplo, activa a alegría, dá enerxía, incita ao movimento, é un ritmo vivo e festeiro. Por certo, de que ritmo estamos falando? É un ritmo de muñeira, unha pandeirada, pero unha pandeirada que non é calquer tipo de muñeira, non? É unha especie de clásico. Como é unha muñeira, pódese bailar, efectivamente, tamén se pode percutir como unha pandeirada, efectivamente, pódese cantar, é dicir, que é un tema que cando xurde, cada un fai o que pode, o que quere. O Pousa Pousa é originalmente unha pandeirada, que é un ritmo tresillado. Tresillado quere dicir que é ternario, de 3 en 3. Toda a África é ternaria. Na versión que eu perseguía esa ambigüedade, que pudera ser ou ben unha pandeirada tradicional nosa ou algo que pode entroncar perfectamente con ritmos atresillados africanos, que sería algo así.
Está claro que o ritmo do Pousa ten algo especial, porque é escoitalo e xa nos poñemos aí a bater na mesa ou no primeiro que atopemos. E ese é o seu primeiro superpoder. O segundo é a letra, unha letra que nos fai desatar a imaginación, a retranca, a poética e, por suposto, o noso lado máis pícaro. Porque que cousa é a cousa do Pousa que non se pode tocar? Que cousa é a cousa que non se pode tocar? Pois é esa cousa. Hai unha versión B na que ese estribillo que se repite de pousa, pousa, di pousa, pousa e non me toques aquela cousa, pousa, pousa axiña e non me toques a berberechiña. Fun a tapar o meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Bueno, pois se o pensas, realmente é unha letra que é poética e a veces invita un pouco ao cachondeo, non? Directamente a pasalo ben, non? Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento, vin polo aire. É como cousa de cantamento, fun polo aire e vin polo vento. Cando falan do cura, non? Que se meten con cousas cotidianas, cousas que hai, que a veces a xente fala do cura. O cura anda con aquela, e anda con a outra. Fala das comadres, fala desas charlas que hai a veces nos povos, entre as vellas, así, falando dos outros. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba co crego nas viñas. Eso é verdade. E eu non o nego. Que eu andiven a loitas co crego. Vería nesta canción como unha secuela das cantigas medievais de escarnio e maldicer. O que habería logo que estudiar e haberá opinións para todos os gustos e se aquelas cancións de escarnio e maldicer medievais non procederían tamén de textos populares. En todo caso, pois falan dunha idiosincrasia galega moi humorista, moi burlona, moi dada á rexouga. É unha medida de literatura popular, ¿no? de versos de seis sílabas, que hai 1001 xa feitas dende saber Dios cando e outras que se van facendo, evidentemente. ¿No? Eso non é recitable, eso é cantable, hai que cantalo. Cantalo con cara de facer o parvo, como cantaban eles, de non saber o que están dicendo, de non saber o que é a cousa. E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toque naquela cousiña. Unha vella nos tempos oscuros, fixada con unha praza de touro. Unha vella nos tempos dos muros, fixada con unha praza de touro. Ese fixo, ben na cona da vella, non manda ninguén. Esta canción ten unha serie de letras a cada cal máis porca, non? Hai de todo. Hai a parte light da canción, pero hai a parte picantorra de agárrate. A miña casa non quero que veña, e sempre me empreñas, ai la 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 la, é que non podes, é que non sabes, é que te faltan as habilidades. Unha bella por falta de macho meteu pola pima, un mango do sacho, la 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 la. Unha bella por falta de macho meteu pola un mango do sacho. O Manoliño levaron preso porque andaba co pi teso. O Manoliño facía moi ben no seu pi. Non manda ninguén. Unha bella nos tempos de antes fixo da pi un par de tirantes. Ese fixo ben na pi da bella non manda ninguén. Ese fixo. Joder, Realmente son verdadeiras improvisacións e que utiliza a música de certas cancións, como a esta, eu creo que esta é un deses exemplos, para improvisar, digamos que para meterse co veciño, para meterse co de enfrente, como regueifar. Ten unha medida moi rápida, un ritmo moi rápido e encima ten doble copla prácticamente. Entonces, non creo que se regueifara moito con ela. O que pasa é que sí, seguramente habería xa coplas feitas que sabían uns, sabían outros e así van botando. Eso sí que... Benitiño, eres unha mona, trae las cunchas e non a zanfona. Ai, la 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 la. Eso é verdade, espera un momento, pero eu truxen o meu instrumento. Eso é verdade, pero un momento, pero truxen o meu instrumento. Vouche decir sen falar a presa que esta non é cuncha francesa. Ai, la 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 la. Vouche decir sen falar de presa que esta non é a cuncha francesa. Ai, la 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 la. Iso estou veu unha persona cega que esta vieira che galega. Sonou a campá, falo polos pelos que hai que ir comerola con congrelos. Ai, la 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 la. Retranca, ritmo, letra, picardía. No top 10 dos temas populares galegos, sen dúbida, o Pousa Pousa é dos máis enerxéticos. E aí está o seu terceiro superpoder. Incita o movimento.
Na eira, na taberna, na casa, solto ou agarrado, ou pousa a pousa, sempre é festa. Unha taberna do meu compadre, nin polo vento, nin polo aire. Unha taberna do meu compadre, nin polo vento, nin polo aire. É que por festa de cantamento, nin polo aire, nin polo vento. É que por festa de cantamento, nin polo aire, nin polo vento. E pousa, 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 e non me toquen naquela cousa. E pousa, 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 e non me toquen naquela cousa. E pousa, pousecina, e non me toquen naquela cousiña. E pousa, pousecina, e non me toquen naquela cousiña. Murmuraban as millar de fillas que eu andaba no crego nas viñas. Murmuraban as millar de fillas que eu andaba no crego nas viñas. Iso é verdade, eu non o nego, que eu andaba a loita so crego. Iso é verdade, eu non o nego, que eu andaba a loita so crego. Miña luce, e pousa, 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 e non me toquen naquela cousa. Vistos algúns dos superpoderes que ten o tema, imos falar agora da súa orixe. É un tema que naceu así ou foi unha transformación de coplas populares? O tema popularizou na Roda e gravouno por primeira vez en disco en 1977 e ese disco transformounos no símbolo do folk vocal masculino, a música dos obreiros que falaban e cantaban en galego. O 77 foi un ano moi intenso. Estábamos aínda espreguizándonos da represiva dictadura de Franco e os movementos sociais e reivindicativos facían ferver as rúas, sobre todo en cidades industriais, como a Vigo. Estas imaxes son da masiva mobilización a prol do Estatuto de Autonomía daquel mesmo ano, do 77. A sociedade galega reclamaba a súa identidade. Tamén a través da música, que estaba presente en recitais e concertos. A política mesturábase coa cultura, e no Vigo daqueles anos os estudiantes empezaron a xuntarse cos obreiros e cos mariñeiros para cantar nas tabernas. As tascas como Chabolas, o Elixo, a Viuda, foron o berce da Roda e as súas cantigas. Coas voces daqueles homes, entramos nun novo tempo político e social. Naturalmente, a música da Roda acompaña a grandes acontecementos sociais, a movimentos de folga xeral, a movimentos obreiros moi duros como o que tivo como centro a fábrica das Con. É a banda sonora de todas esas cousas. Nos finales dos 70 había dúas cuestións. Cantábase moito nos bares. Sobre todo os mariñeiros. A xente que viña do mar, que botaba nas mareas 5, 6 meses, 4 meses, ao chegar a terra tiñan cartos, non tiñan nada que facer, e pasaban o tempo pola calle tomando viño e tal, e cantaban, e nós liámonos con eles. Eu era o único estudiante que había. Empezaron a surdir as cancións tabernarias, e eu sí me acordo que empecé a parar por aquí, polo Macendo, por aquí detrás polo Chabolas, pola Viuda, polo Elixo, e foi cando empezamos a xuntarnos unha panda de amigos e formamos o que hoxe o Grupo Roda, que é mítico e histórico. Na taberna da Viuda reuníanse unha serie de persoas, casi que todos, non todos, pero moitos deles traballadores de fábricas, de Citroën, como Pituco, de outras, como Fito, e tamén de persoas que sabían moita música, como un irmán de Suso Bamonte, e o propio Suso Bamonte, compartía sesións con eles. Eran como jam sessions, pero de viva voz na taberna da Viuda. Na Roda cantaba todo tipo de xente, traballadores, banqueiros, comerciais, mecánicos, todo tipo de xente. No Chabolas quedaba pequeno, podíamos xuntarnos 50, 60 persoas, quedaba pequeno, nunca venderon tanto viño como naquela. Deliberadamente urbano, deliberadamente proletario, deliberadamente rachado, non? É outro concepto da música folclórica galega. Realmente a xente que gravou depois o disco saliu desa xuntanza de amigos. Xa non eran todos os que viñan ali así en plan grupo a cantar, houve que facer unha selección das voces máis, digamos, das que servían, eso tocoume a min, e un pouco escollimos que era o que féramos 7 ou éramos 8 que nos juntamos, empezamos a ensayar xa para facer o disco.
foi espectacular, porque se grabou en Puente Areas, viu unha unidade móvil da Casa de Discos Movieplay, me acordo que viña Santiago Coello de Ingeniero Técnico e Gustavo Ramudo era produtor, e todo estaba coordinado por Gerardo Rodríguez. Aquel disco que recollía só temas populares como Pousa Pousa, O Miudiño ou O Gato tivo un tremendo éxito. Vendéronse milleiros de copias e foi galardoado co Premio da Crítica de Galicia. Pero o máis relevante é que aqueles temas pasaron a formar parte do repertorio básico dos galegos. Estes que vedes son Xosé Luis Abalde e Antón Cabaleiro. Formaron parte daquela primeira roda e daquel primeiro disco. E quizáis eles nos poidan contar de onde saiu Pousa Pousa, onde o recolleron. E por que aquel disco tivo esa enorme repercusión? A partir de entón, a canción galega tomou outra importancia que non tiña hasta entón, sobre todo a cantiga popular. A xente empezou a ter un pouco máis de libertad e empezou a cantar nas tabernas que antes estaba moi controlado. Entonces penso de que o saír ao mercado o disco da Roda con eses temas tan populares e a xente quería algo noso porque non había, só estaba Fuxan os Ventos e algún máis por aí, pois de alguna forma foi un éxito total. Cando escutaron o disco, Madrid, dixeron que era un bombazo. Dixeron, tedes que registrar o nome da Roda porque isto pode ser moi importante. Eu gravei o disco e marchei para a Mili. Botei un ano sin saber nada máis. Foi na Mili, eu estaba en Toledo, na Academia Militar, que me dixen de conta de que o vídeo estaba todo día sonando na radio, o Pousa Pousa se fixe un éxito que a min mismo, a meu irmão, a todos collenos de sorpresa. E eu recordo que o tema do Pousa fixemos unhas 30 ou 35 tomas completas. En Madrid colleron a tixeira e empezaron a cortar o mellor de cada unha e fixeron o que se escoita no disco. Alá polo ano 75, ademais me acordo ben porque nacera o meu primeiro fillo, fóramos a Moraña a un teleclub invitados por o párroco de Moraña e sei e creo que foi el o que lle pasou ao grupo ese tema do Pousa. Sabes que os gregos teñen moita relación coa música, xa que xa o di o refrán, os gregos e os taberneiros teñen moito parecido. Os gregos bautizan nenos e os taberneiros o viño. Neses viaxes e neses recorridos pola terra recollimos moitas cancións, moitos temas. Eu creo que foi un traballo importante de recopilación de folclore que aí está. E hai un montón de discos gravados e aí quedan para futuras generacións. Chegábamos a ter 3 actuacións nun día, impensable, sin días é impensable. E un deses días cantamos pola mañán, coincidiu en Balaídos. Na tarde, na Cañiza, o home que nos amplificaba se topou mal. Chegamos ali e comentamos, non temos amplificación. Bueno, pois cantar así, con podades, nunha plaza aberta, moi difícil. Facemos un pouquiño de silencio para que se escoite ben, que é unha cousa moi bonita, E empezamos a cantar, e tanto foi así que subiu un home, se emocionou e dixo: "Inda hai homes que teñen micrófonos no peito". Non chasquero, castañas do teu magosto. Non chasquero, que me cheiran o chamosco, que me cheiran o chamosco. Ai el elo, ai el alo. Marica, si vas o río a lavar, non bata la roupa que a pode rachar, que a pode rachar, que a podes prender. Marica, si vas o río a beber, que ben baila, a da chaqueta redonda, moito mellor bailaría, si a ti vera mai longa, si a ti vera mai longa, ai el elo, ai el alo. Máis de 3 décadas despois daqueles primeiros éxitos, a Roda segue triunfando. Malia que no 2012 sufriu 2 perdas importantísimas. Filo Dourado, mánager do grupo, e o seu compañeiro, Fito Domínguez, a voz máis profunda da Roda. Deixáronnos, pero marcharon xuntos. Non deixe
deixes que a auga che leve. Nas 3 primeiras grabacións que fixo a Roda, o Fito estaba sin barbas. Lo depresa. Non quero opinar sobre min, quero que sobre min que opina a xente, o sea, non sei como explicarlo. A veces, na casa estou así pensando, non? Porque digo, primeiro, onde estará Fito? Como estará? Pois sempre na cola dun banco, por exemplo, con cara de preocupación, asistindo a unha manifestación ao meu lado, ao meu carón ou por ali, ca súa barba. Era o que se facía notar, non era de pequena estatura, tiña bo tipo, tiña unha barba de Carlomagno, entón, sí, aí está o Fito. Aparte de que era unha excelente persoa, bela persoa. Me facía gracia cando íbamos a cantar. El íbamos a subir ao escenario, veña que xa vai a Roda, veña que... E me dicía el, a balde, xa vamos a subir, vou a afinar a voz. E sacaba un ducados, daquela o encendía, e entonces xa quentaba a voz. Non deixes que a Case morto vivín sen coñecerte, a lona chaira seca por absurdas rúas, onde ninguén me soubo dar mornura, onde ninguén me soubo dar mornura. E sempre, a primeira canción coa que empezábamos sempre os dous era esa. Entón, sempre o lembro con esa cantiga. Sabes como lembro sempre? No furgón, ás 4 da tarde, e botando unha siesta. Era impresionante aquelo. Eu xa sabía de pequeno que algún día que tiña que morrer, El sempre dicía, eu esa non a canto. Eu esa non a canto. E vos, se a cantades, eu non a canto. Juntáronse 4 un día os mellores diste barrio, mataron un gato a tiros e o meteron nun saco. Unha das últimas cousas que dixo Fito é que unha roda ten que rodar. Unha roda está feita para rodar. Entón, creo que como homenaxe a él, o mellor que podemos facer é continuar coa roda. Ai gatiño xa non volve máis. Todos. Hai o gato metido nun saco. Afortunadamente, a continuidade da roda sen Fito está asegurada. De feito, el sempre dicía que os temas que lle gustaban eran así os temas máis alegres, máis festeiros, así cun punto picante como este, como Pousa Pousa. Pero é hoxe, 35 anos despois de gravar o tema por primeira vez, segue estando de moda. Na taberna do meu compadre fun polo vento e vin polo aire. Na taberna do meu compadre fun polo vento e vin polo aire. É como cousa de cantamento, fun polo aire, vin polo vento. É como cousa de cantamento, fun polo aire, vin polo vento. E pousa, e non me toques naquela cousa. E pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. E pousa, e non me toques naquela cousa. E pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba co crego nas viñas. Iso é verdade, eu non o nego. Que eu andaba co crego. E pousa, e non me toques naquela cousa. E pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. Cando me case xa teño un galo, xa miña nai non me ten que dalo. Cando me case xa teño un galo, xa miña nai non me ten que dalo. Cando me case xa teño un polo, xa miña nai non me ten que dar todo. Cando me case xa teño un polo, xa miña nai non me ten que dar todo. E pousa, e non me toques naquela cousa. E pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. E pousa, e non me toques naquela cousa. E pousa, siña, e non me toques naquela cousiña.
Creo que sí que sigue estando de moda. Hai o Pousa, hai o Sacristán de Coimbra, Ondiñas Veña, Carolina, X pezas, ¿no? que sabes que vai conocer todo Dios. Entonces todo Dios vai participar en eso, ¿no? A maioría das versións son as propias da Roda, con edicións posteriores. Por exemplo, é curioso que no ano 2009, por exemplo, temos a Luarna Lubre, que o inclúe no seu repertorio. Bueno, ven a ser unha proba de que este tema forma parte do máis popular dos temas galegos, pero é certo que sempre que escoitamos o Pousa Pousa a referencia sonora a temos na proposta de Roda. A versión de referencia do Pousa Pousa segue sendo da Roda, pero iso sí, os seus usos e aplicacións son múltiples. É unha cantiga imprescindible para animar unha sobremesa. Por exemplo, é unha das pezas máis habituais para armar foliadas e todo tipo de festas en furanchos e tabernas. O seu poderoso ritmo pode facer estremecer ata estadios de fútbol. O seu valor pedagóxico chega a todas as xeracións. É tan versátil que o Pousa fixo cantar ata os máis serios. Recordan este clip da Televisión de Galicia? Atención que comezamos, todos atentos. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. E como cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E como cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. Todos. E pousa, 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 e non me toques daquela cousa. La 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 la. E pousa, xiña, e non me toques daquela cousiña. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, xiña, e non me toques naquela cousiña. O Pousa é como un himno xa, pero como un himno deste país. O Pousa é algo así, é a canción por excelencia de Galicia. Unha peza como Pousa Pousa non te deixa indiferente donde estés, se cántase e calquera persoa dice, coño, vaya tema, non? É o escomezo e o remate. É o Pousa.